A Universidade de Santiago adiántase mediante a reforma de Ulloa ao resto das universidades españolas, que terán que esperar a de Carlos III para iniciar a súa modernización. O control do gasto e o aumento patrimonial debido á expulsión dos xesuítas permitirá construir un novo edificio e separar definitivamente a universidade do Colexio de Fonseca. Sen embargo, en Compostela queda pendente a reforma académica. Os sectores máis inmobilistas do cabido insisten en que o rector ten que ser un relixioso e opóñense a introducir os novos saberes inspirados na Ilustración. Debo hacer presente que no habiendo otro modo para estudiar la verdadera física que el examen de los fenómenos de la naturaleza repetidos en el arte, no debe haber otra cátedra de esta ciencia que la que se intitula de física experimental. Pero todavía, el estudio de la física experimental y matemáticas puede acarrear otras consecuencias más fatales a los que siguen la teología. Un joven habituado a las demostraciones matemáticas y a ver con sus propios ojos, por decirlo así, las verdades que ofrece la física, está expuesto a querer extender a lo más sagrado la jurisdicción de la evidencia y de los sentidos. Mientras en el extranjero progresa la física, la anatomía, la botánica, la geografía, la historia natural, nosotros nos quebramos la cabeza y hundimos con gritos las aulas sobre si el ente es unívoco o análogo, sobre si trascienden, sobre si la relación se distingue del fundamento. Lo cierto es que nadie hay tan osado ni tan insensato que se atreva a negar el singular mérito de las obras de este santo doctor, cuya solidez, método y claridad encantan a esos mismos filósofos del día que hablan con tanta libertad hasta de lo más inefable y sagrado. Estes eran os debates máis vivos e de actualidade que se producían na Universidade Compostelar a finais do século XVIII e a primeiros do XIX. O antigo réxime sufría un terremoto nas Américas. 13 colonias da coroa inglesa en Norteamérica conseguiran a independencia. A Revolución Francesa marcará o final da monarquía naquel país e un punto de difícil retorno. Pero en Compostela e outras universidades, os sectores máis poderosos do claustro continúan equiparando ciencia e blasfemia. A pesar das resistencias, van aparecendo homes de ciencia que pouco a pouco, e coincidindo coa reforma de Carlos III, van facendo que a universidade camiñe cos tempos. Esta reforma fixo que en Santiago houbera unha facultade de medicina con 5 cátedras e unha de cirurxía con 4. Tamén introduciu entre as 6 cátedras a de artes, unha de matemáticas e outra de física experimental. Esta desempeñaría unha función decisiva en formar toda unha escola de científicos que foi case irrepetible. O primeiro titular da Cátedra de Anatomía da Facultade de Cirurxía, Gómez de Bedolla, un médico que estudiara en Alcalá, Francia e Italia, publicou en Compostela unha obra tan importante daquela como significativa dos novos tempos: Historia Universal de las Fuentes Minerales de España. Pero o home que representa a forza intelectual que tivo a Universidade Galega nos últimos anos do século XVIII foi Francisco de Neira. Francisco de Neira era natural de Orzabay, Lugo, e foi catedrático de institucións médicas da Universidade de Santiago. E, así mesmo, foi seguidor dunha das escolas médicas máis importantes do seu tempo, a iatrofísica, a que tentaba aplicar os coñecimentos de neumática e hidráulica ao movimento dos fluidos vitais. Mais, para poder aplicar estas teorías, necesitaba ter unha boa formación nelas. E na de Santiago non había tradición e mesmo nas universidades españolas tampouco se podían seguir estes estudos e coñecimentos, polo que Neira pediu permiso para visitar as universidades europeas de máis sona e así foi alumno e estudou física nas universidades de Edimburgo, Londres e París.
e desde esta última tentou mercar un gabinete de aparatos físicos para atraer á Universidade de Santiago e con eles principiar o estudo da física moderna. De volta a Santiago, solicita a Cátedra de Física Experimental. O sector máis reaccionario, encabezado por Frei Xacobe Blanco, ponlle toda caste de atrancos. Desde facerlle cursar a carreira de Artes, onde estaba incluída a Cátedra de Física, ata rebaixar o soldo desa cátedra. A pesar de todo, conséguea. De volta á Universidade de Santiago, Neira tentou poñer en práctica un ensino moderno da física, seguindo as teorías de Newton e unha base experimental, mais atopou fondos atrancos na tradición aristotélica e tomista que existía de tempos atrás na Universidade de Santiago. De feito, continuamente se lle puxeron dificultades e quizáis unha das máis relevantes foi a imposibilidade que tivo na súa vida universitaria compostelana de mercar o gabinete de aparatos físicos, porque prácticamente nunca se atopaban os fondos para elo. E así, ao final, tivo que emigrar, marchou á Universidade Central de Madrid, onde foi catedrático de Medicina e médico da Casa Real. A Universidade Galega perdeu un grande científico, aínda que no tempo que botou creou unha escola da que derivan homes de ciencia, como o xeólogo Casiano del Prado, o xeógrafo Fontán, autor dun dos máis coñecidos mapas de Galicia, ou Pedro Bazán de Mendoza. Aínda que Neira non deixou asentado o ensino moderno da física na Universidade de Santiago, si polo menos frutificou o seu traballo na figura de Xosé Rodríguez, o seu discípulo, que probablemente foi o maior científico que tivo no seu momento a Universidade de Santiago e probablemente en toda a súa historia. De orixe popular, como seu nome deixa adiviñar, Xosé Rodríguez é mesmo moderno ao compaxinar o traballo docente e a investigación cos traballos científicos no estranxeiro. Corrixe as medicións que había do arco do meridiano, chámano para dispensar leccións no Ateneo das Ciencias de París, intervén na triangulación da costa oriental española e ata lle ofrecen ser director do Observatorio Astronómico de San Petersburgo. Pero, sobre todo, consegue para a Universidade Galega o soño que lle impediron realizar a Francisco de Neira. Primeiro, gracias aos seus contactos e ao seu prestixio profesional, consegue en Alemanha unha das dúas coleccións cristalográficas que había en todo o mundo. Despois, viaxa durante 2 anos por Italia, Francia e Suíza para seleccionar e mercar os aparellos científicos cos que creará o desexado gabinete de física. Sen embargo, como todas as grandes personalidades científicas desta época, acabou marchando a dirixir o Observatorio Astronómico de Madrid. Cando parecía que xa estaban pacificadas as distintas faccións dentro da universidade e toda a masa universitaria empezaba a disfrutar do novo edificio rematado no ano 1804, estala a Guerra de Independencia. Unha guerra que pon e que fai aflorar pois as contradicións que había na propia universidade e que vai a deixar unha estela de venganzas e de odios personais. Fue el jueves 28 de abril del año de gracia de 1808 cuando mis plantas hollaron por primera vez los claustros de la Universidad Compostelana. Dirigíme a aquel templo de las ciencias, ansioso de recibir la enseñanza de tantos ilustres varones. Y lo intrincado de esquinas y encrucijadas, la muchedumbre de campesinos que, como día de mercado, por todas partes discurrían, fueron causa de despistarme. Hallélo al cabo, y en hallándolo admiré su grandioso edificio. Vi sus 4 grandes columnas jónicas sustentantes del majestuoso frontón, y vi, airosa y gallarda, la estatua acrótera de Minerva. Quen fala así é Armando Cotarelo Valledor, en Memorias de un escolar de antaño, que chega á Universidade de Compostelá pouco antes da invasión francesa que desatará a Guerra de Independencia. A paz das aulas e o balbordo feliz que entusiasmaron a Armando Cotarelo pronto lles deixarán o seu lugar
os horrores da guerra. Os alegres estudiantes mudarán en patrióticos soldados que recorren Compostela cun berro de guerra. Por rescatar a Fernando y acabar con Bonaparte, unióse Minerva a Marte. A Guerra de Independencia foi algo máis ca unha guerra de ocupación. Foi un episodio histórico dramático pola coincidencia de múltiples intereses contrarios. Os absolutistas pretendían que a guerra fose só de liberación dos franceses e que todo retornara á situación previa do antigo réxime. Os liberais defendían que a liberación debía ir acompañada dun proceso de modernización política protagonizada polas Cortes. Os chamados afrancesados entendían que a guerra era inútil porque o invasor Xosé Bonaparte só pretendía modernizar o país e gobernar como a un rei español. Estes intereses tamén colidiron en Galicia e moi especialmente na súa universidade, caixa de resonancia da sociedade da época. Cando a Santiago chega a noticia de que Murat, o duque de Berg, acaba de ser nomeado lugartenente do Reino de España por decisión de Carlos IV, 3 catedráticos da Universidade de Compostela, Bazán de Mendoza, González Varela e Xosé Vega, envíanlle unha felicitación en representación da Universidade de Santiago. O 31 de maio do 1808 fórmanse as xuntas da Coruña e Santiago e comézase a organización contra os franceses. Toda Galicia vibra coa exaltación patriótica e os universitarios de Compostela, agrupados en 6 compañías de 168 cadetes voluntarios cada unha, deciden unirse á loita formando o Batallón Literario, mandado polo Marqués de Ribadulla, Juan Ignacio de Armada, que arenga aos estudiantes. Es muy distinta vuestra nueva profesión de la que vais a dejar. En pago de comodidades, placeres y conveniencias, no encontraréis sino el hambre, la sed, el peligro, heridas y la misma muerte, que si se teme tranquila en la cama, mucho más honrosa es en un campo de batalla. O xesto dos universitarios entusiasma a Galicia e asombra a España, porque seus componentes son procedentes da burguesía e da fidalguía galega. Entre eles, moi pronto destacará Joaquín Díaz de Rábago, que chegará a ser coronel do exército español, e tamén o máis tarde teniente xeneral Rodil, que fará unha das carreiras militares máis importantes do século XIX. O 11 de xullo do 1808 ten lugar na catedral a bendición da bandeira do batallón, que parte para Castela a se integrar no exército do xeneral Blake. O batallón participa en moitos combates e acaba decimado. Ten que se integrar por iso no Batallón de Voluntarios de Barcelona. Esta é a razón pola que a bandeira se conservou en Barcelona ata que foi de volta a Santiago, onde aínda se conserva no 1822. Os franceses toman finalmente Santiago en 1809. A universidade está pechada e as aulas ocupadas por enfermos militares nunha especie de hospital de guerra improvisado. Os franceses procuran normalizar a situación e repoñen as cátedras aos 3 catedráticos afrancesados, Bazán, Varela e Veiga, que foran proscritos. Un elevado número de profesores, Bazán de Mendoza, González, Bedolla, Vega, Pedrosa e tantos outros van a colaborar coa administración afrancesada e van a facer pensando que era o único camiño que tiña España para entrar xustamente na modernidade e fano sin merma algunha do seu profundo patriotismo. Vencidos os franceses, o sector afrancesado ten que exiliarse. Algún deles deuse reintegrado no claustro, cousa que non puido facer Bazán de Mendoza, traductor de Voltaire e Boileau, que presentara un proxecto revolucionario pro ensino das leis, reducir o dereito romano a 3 cursos e introducir os estudios de dereito hispano. Ata se atreveu a propoñer como disciplinas fundamentais dereito práctico de Galicia e medicina legal. O tío político de Bazán de Mendoza, Benito Ramón de Armida y Maldonado, colexial de Fonseca e catedrático da Universidade de Santiago, representa o outro lado do debate pola ciencia e o outro lado das dúas Españas. Don Benito, de forte ideario conservador,
chegou a ocupar importantes cargos na política española do momento, como rexente da Audiencia de Sevilla ou conselleiro de Estado. Tanto Benito Hermida como Bazán de Mendoza, a pesar de haber militado en bandos opostos, tuveron un fin das súas vidas similar. O Hermida acabou na indixencia e Bazán de Mendoza acabou no desterro. Don Benito, traductor como o seu sobrinho do Paraíso de Milton, participou como deputado na redacción da Constitución de 1812 e foi elixido presidente de idade das Cortes de Cádiz. Pero don Benito non se deixou levar pola euforia democrático-liberal do momento, e na igrexa de San Felipe Neri, lugar onde se celebraron as Cortes, fixo unha encendida defensa da tortura, da Inquisición, e votou en contra da liberdade de prensa nun momento histórico en que, insólitamente, España pretendía ser a vanguarda dos dereitos democráticos no mundo. As Cortes de Cádiz, que se reuniron por primeira vez na gaditana Isla de León o día 24 de setembro de 1810, marcan o inicio do proceso de construcción do Estado Constitucional en España. A Constitución de Cádiz, aprobada polas Cortes o día 19 de marzo de 1812, o día de San Xosé, polo que será coñecida desde entón popularmente como a Pepa, proclamou así principios de extraordinaria importancia política como o de soberanía nacional, o de división de poderes ou o de limitación estricta das facultades políticas do rei. Pero o certo, sin embargo, é que esa rica semente sementada en Cádiz tardará moitos anos en fructificar, tardará moitos anos en dar os seus verdadeiros frutos. De feito, mentre os diputados gaditanos, mentre os diputados liberales discuten en Cádiz, nunha cidade sitiada polos invasores napoleónicos, o texto da Constitución de 1812, fora dos muros da iglesia de San Felipe Neri, no que se discute a Constitución e da propia cidade de Cádiz, o pobo español se bate por uns principios moi distintos, moi diferentes dos principios representados nas Cortes, por uns valores que se podían representar nesa triloxía de patria, rei e religión. Carlos Marx habería anos máis tarde de enfatizar ese contraste paradóxico por de relevo como na Isla de León había ideas sin acción e no resto de España había acción sin ideas. Despois da expulsión dos franceses de Galicia, xorde un sector liberal disposto a aproveitar o favor dunhas cortes adictas ao liberalismo, pero son os absolutistas os que se acaban facendo co poder universitario. No 1814 hai unha segunda depuración ideolóxica que afecta a Fontán, Patiño e Caamiña, aínda que o claustro se nega a estender a medida. O propio rei, Fernando VII, fai unha visita extraordinaria no ano 1816 para pedir maiores responsabilidades a unha universidade acusada en toda España de ser un foco afrancesado e liberal. Pero o claustro asume a defensa de todos os profesores. No 1824, os absolutistas, esta vez con máis poder, conseguen finalmente depurar unha longa serie de profesores. Dous catedráticos están no ollo do furacán: o gran xeógrafo Domingo Fontán e o xurista Felipe Sobrino. Aínda que o Tribunal de Purificación foi abrindo a man pouco a pouco, cóntanse por centos os casos de estudiantes que tiveron que someterse a indignos procesos de purificación ideolóxica. A paz universitaria estaba definitivamente crebada. Non é de extrañar que despois do 1834 os liberais utilizaran parecidos métodos contra os acusados de absolutistas ou carlistas. Dentro do proceso contrarrevolucionario posterior á invasión dos 100.000 fillos de San Luís e á restauración da monarquía absoluta en outubro de 1823, o rei Fernando VII dirixirá un amplio e un ambicioso proceso de contrarreformas dirixido a eliminar todas as reformas liberales levadas a cabo polas Cortes do trienio.
A década ominosa, entre 1823 e 1833, terá deste xeito as súas consecuencias tamén, como non podía ser de outra maneira, no ámbito da vida universitaria. Frente ao plan liberal de Manuel Quintana de 1821, o rei encarga a un absolutista, a Calomarde, a elaboración dun novo proxecto que acabará concretándose no plan literario de estudios e de arreglo xeral das universidades do Reino, aprobado por decreto de 14 de outubro de 1824, que suporá a eliminación da autonomía da vida universitaria española. De xeito, o que se pretendía con ese plan non era outra cousa que controlar estrictamente, desde o punto de vista político, a unha institución que demostrara ser semilleiro de libre pensamento, de espírito aberto, de espírito liberal. O artigo 1º do decreto establecía con toda claridade esta finalidade ao dispoñer que o plan literario de estudios e o arreglo xeral de goberno económico e político e de disciplina moral e relixioso das universidades será uniforme para todas as da península e islas adxacentes. Un dos denunciados polos absolutistas foi o xeógrafo Domingo Fontán, sen dúbida a gran personaxe universitaria galega e española desta época, que sufriu moitos atrancos para conservar a súa cátedra. Domingo Fontán foi depurado nos anos que van do 1823 ao 1826. Este último ano foi finalmente purificado, segundo a terminoloxía da época. Fontán é un pioneiro, un adiantado ao seu tempo. En 1817 emprendeu a daquela casi imposible tarefa de levantar a primeira carta xeométrica de Galicia, o primeiro mapa do noso país. O reto ocupoulle 16 anos da súa vida, ata 1834, cando a carta xeométrica lle foi solemnemente presentada á raíña María Cristina de Borbón. Pero o mapa aínda tardaría 11 anos máis en publicarse, debido ás dificultades para atopar en España excelentes gravadores. A carta encargóuselle ao cabo a un acreditado artista de París, Buffard. Da importancia desta obra de Fontán fala o feito de que a carta xeodésica total da península non comezou ata o ano 1853, 20 anos despois de que Fontán tivera xa rematado o mapa de Galicia. Como recordou Otero Pedrallo, Fontán foi o primeiro en lograr un esquema do rostro ata daquela brumoso e escuro de Galicia, e para iso tivo que ascender a todos os castros, cumes e ermidas, visitar todas as parroquias e someter a cálculo e medida os enteiros horizontes de Galicia. As seguintes reformas auspiciadas polos gobernos de Madrid continuarán na liña da eliminación da autonomía da vida universitaria española, controlando dende o punto de vista político unha institución que demostrara ser sementeira de libre pensamento e de espírito aberto e liberal. Pero este xa será o tema do seguinte capítulo.